Que tal? Benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Temos por diante un programa moi variado, no que repasaremos todo o que deu de si a actualidade do sector vitivinícola esta última semana. Así que xa saben, póñanse cómodos que comezamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As chuvias dos últimos días obrigaron a paralizar os labores de vendima nas Rías Baixas, pero isto non é algo que preocupe na denominación de orixe. De feito, viticultores e adegueiros agardan que as precipitacións axuden a aliviar o estrés hídrico que leva sufrindo o viñedo todo o verán. Aínda que o groso da vendima non arrincará ata vindeiras semanas, as adegas máis madrugadoras xa comezaron as tarefas de recolección da uva. Como suele ser cualquier año, escalonado, llegamos al momento óptimo de vendimia, la verdad, en estas fechas. Empezamos con partidas de vino base para espumosos, que son las primeras que son recogidas por sus parámetros específicos para esos vinos. Luego una serie de partidas más adelantadas, así vinimos con unas pocas bodegas que sí que están trabajando, fundamentalmente. Aunque tenemos alguna en Salnés, pues sí que fundamentalmente en las zonas de Condado, en el Rosal en Tomiño. Algunhas comezaron os traballos a pasada semana, pero esta tiveron que frear por mor das chuvias. Pero as precipitacións non preocupan nas Rías Baixas e incluso poden beneficiar a colleita. Estábamos un poquito todos esperando, un poco beneficiosos. El verano fue muy seco, había un cierto estrés en los viñedos, la planta en sí misma pues tiene que recuperar un poco de vigor, ¿no? y gracias al agua lo recuperará, con lo cual, y ya lo que es respecto a la maduración poco va a afectar. Entonces ya habíamos llegado ya al punto óptimo por estas lluvias, más bien yo creo que son beneficiosas. Así que esta auga podría vir redondear unha calidade que xa se prevé excelente. Los parámetros de los primeros vinos, o sea, de los primeros mostos y de la propia uva, de lo que nos están acercando los técnicos, es muy bueno en cuanto a, sobre todo, los parámetros de graduación y acidez. Creo que incluso los primeros apuntes son de una acidez incluso un poquito más baja que el año pasado. Lo que tenemos que buscar siempre es el equilibrio entre esos parámetros y luego el resto. Y bueno, es un poquito pronto para valorarlo porque la verdad que llevamos muy poquita cantidad.
Con estas expectativas, adegas e viticultores afrontan a vendima, un momento de intenso traballo, pero que pode vir recompensar os labores realizados durante toda a campaña. El momento de vendimia pues siempre es un momento pues, sobre todo esperanzador, que has llegado después de un año muy difícil como fue este, donde el esfuerzo en la viticultura ha sido enorme, sobre todo por parte del viticultor. Has llegado al final en las condiciones, un poquito de rebaja de producción sobre el año pasado. Esperemos que nos situemos en las cifras que estimábamos y que aún nos permitan pues, seguir abasteciendo a los mercados y que la gente tenga producto para comercializar y seguir con su actividad correctamente. Y luego, pues nada, el esfuerzo de un trabajo continuado de 1 a 2 semanas, dependiendo de la dimensión de la bodega, de coordinar a todo el mundo, de tener las plantillas de vendimiadores, las plantillas en bodega. O traballo do Consello Regulador tamén se incrementa durante a vendima. O órgano realizará as tarefas de auditorías para manter as certificacións de calidade de cara ao consumidor. Desplazándonos a bodegas y a viñedos, pues comprobar desde cómo se desarrollan los procesos, las trazabilidades, aforando las bodegas para ver los mostos, qué mostos elaboran, cruzar datos entre sí para hacer esas comprobaciones, ver cumplimientos ya más técnicos de graduaciones de los mostos, de procesos que se producen en bodega, en general, para emitir un informe final sobre la actuación tanto de viticultor con sus viñedos como de bodegas y decir, pues mira, lo han hecho correctamente y mantenemos esa certificación y es un prestigio para todos el poder decirlo y que al final las bodegas es algo a lo que se acogen voluntariamente, o sea que son ellas las primeras interesadas en demostrarlo y así bodegas y viticultores vienen colaborando todos os años. O obxectivo é que entre Consello, adegas e viticultores consigan levar a campaña a bo fin. De cumplirse as previsións será unha colleita de calidade, aínda que con menos cantidade. Las previsiones que teníamos, más o menos a finales del mes de julio, nos ponían una horquilla de una bajada entre un 10 y un 20%. Nos situaríamos en números redondos en aproximadamente entre los 26 y los 29 millones. En esas cifras estaremos a la espera de lo que rindan realmente los viñedos en un año que hemos tenido problemas de corrimiento y milio, con lo cual hay parcelas realmente muy afectadas y otras que han mantenido muy bien porque se han mantenido está muy irregular de alguna manera. Entendemos que en el peor de los casos estaríamos en la parte baja de esa horquilla, pero bueno, ahora los datos nos embarazarán a decir el dato final. Cumprir cos prazos de seguridade das aplicacións fitosanitarias, deixarse guiar polas indicacións dos técnicos e manter a calma son algúns dos consellos que dende a denominación trasladan ao sector. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeo cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Esta semana, 3 importadores mexicanos estiveron de visita na denominación de orixe Rías Baixas. Ao longo dos 3 días que durou a visita, percorreron as adegas e puideron coñecer de primeira man os seus caldos. 3 importadores mexicanos visitaron esta semana as Rías Baixas para coñecer de primeira man as características propias da denominación de orixe, unha viaxe que se prolongou ata este mércores e mediante a cal visitaron numerosas adegas, cataron os seus caldos e puideron adentrarse tamén no mundo da vendima. Siempre es bueno de primera mano ver los vinos, cómo están evolucionando, elaborándose, cada vez la zona tiene más fuerza y más conocida también en México. Los vinos blancos más conocidos en México son los de Rías Baixas precisamente y bueno, es siempre muy interesante, ¿no?, venir a conocer las bodegas y la elaboración. As impresións destes prescriptores son moi boas e incluso aseguran que os viños da DO son dos máis coñecidos no seu país. Bueno, inicialmente era mucho la gente hispana o descendientes, somos muchos descendientes de españoles en México que son los que conocemos más los vinos, pero ya se han vuelto más, se han generalizado, ¿no? Aunque sí, en general el bebedor de vino en México suele ser la clase media alta o descendientes de gente extranjera, bueno, ya sea españoles, franceses, italianos.
Uns viños os da denominación de orixe que gustan pola súa frescura e acidez. Bueno, lo que más gusta, yo me imagino, es esa frescura, esa acidez que tienen los vinos, que los hacen fáciles de beber y repetirlos y que ¿no? dan ganas de beberlos, ¿no? Para el clima que tenemos, que como repito es un clima así agradable, templado, entonces la frescura de los vinos de Rías Baixas es maravillosa y que creo que le va muy bien a la comida mexicana, porque la comida mexicana que suele ser picosita y que tiene, esto le hace muy bien, ¿no? Unha visita importante onde a denominación de orixe tivo a oportunidade de dar a coñecer a gran variedade de viños coa que contan nas Rías Baixas. A Estación Experimental de Viticultura e Enoloxía de Leiro en Ribadumia está a traballar nun proxecto que busca mellorar a xenética das plantacións de uva albariña. Esta semana presentaron os avances nun vídeo explicativo a conselleira do Medio Rural, un labor que acabou Ángeles Vázquez. É un día importante para a viticultura en Galicia e en concreto pois é a presentación de dous traballos que sin dúbida son trascendentais, como é pois ese traballo realizado a través da EVEGA co seu director ao frente, que é Juan Casares, pero con un equipo técnico que sin dúbida pois teremos que ampliar de cara a un futuro, porque dende a Consellería de Medio Rural queremos optar pola investigación, pola experimentación, pola calidade e é o futuro que nos ten que agardar en Galicia, non? Os investigadores están a seleccionar exemplares que manteñen a súa identidade varietal e que ademais presentan boas características produtivas, cualitativas e sanitarias. Unha vez illadas, as mellores plantas clónanse para aumentar a produción de plantas máis fortes que se entregan aos viveiristas. Xa temos viños diferenciados, pero aínda hai que seguir traballando máis arreo. Primeiro, pois, para prestar eses servicios viticultores, as denominacións de orixe, as indicacións xeográficas protexidas, con un fin, e ese fin é pois, seguir impulsando o rural galego a través de unha economía que é a economía da viticultura e da etnoloxía. Dende Leiro, Vázquez tamén presentou un tríptico elaborado pola Estación de Ribadumia para informar ao sector sobre a produción integrada no viñedo e dar consellos sobre a xestión de pragas. Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do milde unha viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide albariño Rías Baixas. O Museo do Viño en Cambados acolleu este luns a celebración do Consello de Administración da Rede Europea de Cidades do Viño. Ademais de varias cuestións, tamén se abordou a candidatura de Cambados para converterse na capital europea do viño 2017. A vila de Cambados en xeral e o Museo do Viño en concreto acolleron este luns a reunión do Consello de Administración da Rede Europea de Cidades do Viño, onde se tratou a candidatura de Cambados para ser nomeada Capital do Viño 2017. Nese proxecto sí estamos englobando todas esas actividades culturais, gastronómicas, de distintas entidades que colaboran, porque realmente parece como que non nos damos conta, pero que a maioría das actividades que se fan en Cambados e da nosa vida están íntimamente relacionadas co viño, precisamente por eso, por la zona na que estamos e porque forma parte da nosa vida, é algo do noso entorno e que vai no noso propio ADN. Que unha cidade europea do viño sea unha cidade galega, bueno, neste caso unha vila galega, penso que vai a ser algo moi beneficioso para toda a zona de todas as denominacións de orixe galegas. Entón, o que fixemos foi mandarlle unha carta de apoio, además de a diferentes organismos e asociacións e entidades, etc., tamén a todos os municipios de Galicia. Lle enviamos esa carta de apoio que
van chegando. Na reunión participaron representantes dos principais territorios vitivinícolas non soamente de Galicia, senón tamén de países como Portugal ou Italia. Viño, onde forma parte varios países europeos, franceses, italianos, portugueses, xunto con varios municipios tamén españoles. E, intentan levar esa rede europea, que se dio o seu propio nombre, non? De facer un pouco esa unión entre todos os países que somos de tradición vitivinícola e que queremos que, que sexa o motor un pouco dese impulso á promoción dos viños europeos no resto do mundo. O Concello de Cambados elaborou un pequeno programa de actividades paralelas para dar a coñecer a vila aos integrantes de Recebín, un programa que finalizou cun xantar nunha coñecida adega da zona e co que pretenderon presentar Cambados como un territorio de tradición vitivinícola e enclave histórico-artístico. E o día 30, entonces hasta ese día que se presenten todos os proxectos, non empezará ese prazo que se dá para ver cal é a candidatura. Nos esperamos que Cambados esta vez sexa aceptada e que sexa a Cidade Europea do Viño 2017. No caso de non conseguilo, seguiremos, por suposto, intentando ata que se consiga, porque creemos que é un premio, unha nominación máis que merecida para o noso pobo. Tempo agora de dar paso á sección das breves. Os viños da denominación de orixe Rías Baixas acumulan 200 medallas en concursos nacionais e internacionais, 42 ouros, 63 pratas, 58 bronces e outras 38 mencións forman o palmarés, que acredita que os albariños de Rías Baixas están entre os mellores brancos do mundo. Entre os Rías Baixas que triunfaron nestes eventos, un centenar pertencen á nada do 2015. O Concello de Ribadumia vende establecer 2 días máis para que os veciños poidan pasar as inspeccións técnicas de equipos de aplicación de fitosanitarios. Serán o 2 e o 3 de novembro e xa poden reservar a súa cita no Concello. Recordemos que este trámite é obrigatorio para os equipos de máis de 100 litros e que cumpran este ano os 5. Medran as importacións españolas de viño no primeiro semestre do ano, máis en volume que en valor. Este resultado débese á reducción do prezo medio nun 20%, ata situarse nos 2,68 euros por litro. Explícase polo maior crecemento dos viños a granel máis económicos, aínda que tamén medran as compras de viños con denominación de orixe e espumosos. E con isto xa chegamos ao final do noso Orixe Calidade desta semana. Voltaremos, como sempre, o vindeiro xoves e temos unha cita aquí en Canal Rías Baixas. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.